vos e imos a representar un conto de medo chamado A bruxa de Gañadentes. Espero que vos guste. Había unha vez tres irmáns que pasaron o día brincando dun lado ao outro. Súa mãe dixía dixendo: non vayades ao bosque, alá no medio vive unha bruxa con dentes de ferro que come nenos e cousas fai o alado que rodea a súa casa. Un día o irmán grande dixo: imos ao bosque, eu non lle teño medo ás bruxas. Eu tampouco, dixo o mediano, pero o pequeno asustado dixo: mamá dixo que non fósemos, non sexas cagainas, burlouse o irmán grande, e alá marcharon os tres. E andando, foronse adentrando naquel bosque, enorme, escuro e extraño. O vento subía entre as polas, e as sombras cada vez hacíanse máis longas, pero os tres empezaron a sentir medo, pero ninguén sabía como volver a casa. Entón dixo o pequeno: subirei unha árbore a ver se descubro o camiño. Desde o alto da árbore viu a luz dunha casa ao lonxe. Baixou á presa e dixo aos seus irmáns: esa debe de ser a casa da bruxa. Que vai ser? Dixo o irmán grande. Aínda falta moito para chegar ao medio do bosque. Vamos. Cando se chegaron a casa, unha muller asomou pola porta. Vinde, meus pobres, non teñades medo. O cheiriño da comida abrilles apetito. Eu vou entrar, dixo o irmán grande. Eu tamén, dixo o mediano. Os dos maiores avanzaron confiados, pero ao pequeno aquela casa tiñalle malas trazas. Que ben cheiro, exclamou o mediano. Pasarades aquí a noite, dixo a ella. Mañana venimos á casa. O pequeno, mentres tanto, achegouse a gaiala, que estaba enriba dun arcón. Para que isto? A vella disimulando contestou: para encerrar cans extraviados, gatos abandonados e talvez nenos perdidos, pensou o pequeno. Cando acabaron de cear, os tres sentáronse no cuarto. O grande axiña quedou dormido, o mediano tardou un pouco, e o pequeno daba voltas e voltas, pero non podía pegar ollo. Entón viu a lúa que iluminaba o bosque, a horta e o valado de osos. Osos de pernas, osos de brazos, osos de nenos pequenos. Cando viu quen se achegaba, era a bruxa. A bruxa, a vella entrou e preguntou: hai alguén experto? O pequeno non se atrevía a dicir nin pío, pero cando xa a bruxa estiraba a man para retirar as sábanas, o pequeno somou a nariz e dixo: eu estou experto. E como non dormes? É que antes de deitarme, mamá sempre me dá un ovo fritido. A vella arrastrando os pés, saiu fungando. Un ovo fritido! Traeche demais un anaco de pan para facer unhas sopas. O neno comeu o ovo, pero imposible dormir. Pero a cabo dun rato, a vella volveu a preguntar: hai alguén experto? Eu, é que antes de deitarme, mamá tamén me dá figos pasos. E a vella rimando foi buscar os figos. E o pequeno tremía co medo. E outra vez apareceu a bruxa. Hai alguén experto? Eu, pero que demoslle pasa agora? É que miña nai antes de dormir traime agua do pozo nunha peneira e despois de beber durmo axiña. E a vella botando pestes deu media volta. Cando se dobrou a coller a peneira, caeulle unhas pastillas de xabón. Os meus obxetos máxicos, exclamou. Será mellor que os garde. Deixou o xabón, un peite e un coitelo e foi buscar auga. En canto o pequeno viu a vella saír, gritoulle aos seus irmáns: despertade, esta é a casa da bruxa. Os irmáns, cos ollos abertos, sobresaltados, antes de sair correndo, dixo o pequeno: a bruxa deixou os obxetos máxicos na cociña. Munos buscar. A vella seguía no pozo, tentando encher a peneira. Cando viu rapaces fuxindo a luz da lúa, botou a correr detrás deles, regañando os dentes. A bruxa achegábase cada vez máis aos irmáns. Entón o pequeno dixo: tirareilles algunha vez o pisa e cae escaranchado. O xabón cabexo estudiante da bruxa e converteuse nunha montaña de espuma. E picando os ollos e escupindo burbullas gritou: veredes cando vos pille. A bruxa volvía a chegarse rapidamente. Entón o irmán pequeno lanzou o peito, que se despete na cabeza. Entón o peito clavouse diante da bruxa e converteuse nunha gran túpida de árbores. A bruxa abriuse camiño
as árbores con os seus dentes de ferro, e gritando: veredes cando vos pille. Cando xa ruxestraba junto aos cagados, o pequeno lanzou que lle quedaba o coitelo. Primeiro era que lle cortase un pé. O coitelo foi caer xusto diante da bruxa e abriu unha fenda longa e profunda e imposible de saltar. Os nenos non pararon de correr ata que saíron do bosque e a bruxa, coa cabeza agacha e arrastrando os pés, volveu para casa e ali quedou para sempre.